No Colexio de Rubiáns esta mañá non era difícil coller os alumnos coas mans na masa. O centro celebrou a terceira edición da súa cita, o Chef de Rubiáns, que desta volta estivo centrada no cereal. E este ano que estamos traballando a historia con cereais, porque é un produto que traballamos desde os castros, entón con cereais. Están traballando con Richard, facendo diferentes tipos de cociñado coa fariña. Dirixidos polo presidente de Aitubi, os nenos atrevéronse con todo tipo de pans, de millo, de espelta, a cimos sen glute. Unha gran variedade para demostrar a versatilidade do cereal. Este tipo de cousas sempre é moi divertida para eles tomaron conciencia de que hai outro tipo de formas de facer fariña e, sobre todo, que hai fariñas ecolóxicas, fariñas integrais que son moito máis sanas para nós, que o pan non é malo, que o pan e as masas feitas con pan non son malas, sempre cando se fagan con cousas que estén ben e sean naturales. Isto foi no centro, pero os rapaces de sexto xa traían moito traballo feito da casa. Onte levaron uns deberes moi especiais. Cada un elaborou unha receita para que hoxe probaran os seus compañeiros. Eu trouxen un bizcoito de chocolate que é moi sencillo de facer. Ovo, fariña, azúcar, cacao e uns minutos ao microondas e xa estaría feito. As mesas estaban hoxe cheas de receitas do máis apetecibles, un estímulo máis para que os nenos poidan aprender divertíndose. Os rapaces disfrutan ao máximo. Os rapaces de sexto son os cociñeiros do cole para esta actividade e agora baixarán o resto do alumnado para degustar o que eles están preparando e o que trouxeron das casas. Pero é unha actividade que disfrutan moitísimo e que aprenden moitísimo tamén. Aprender non é aburrido, o que é aburrido son os métodos pedagóxicos, pero para nós, en xeral, e sobre todo cando somos meniños, aprender é moi bo. E sobre todo cando falamos de algo que palpan día a día na casa, porque ven a súa nai, o seu pai, a súa avoa ou o seu avó facer cousas na cociña, lles apetece moito botarlles unha man, e a verdade que é algo que hai que implicalos e integralos nesa cultura da cociña. Se eu non sabía facer, pois agora, se un día non temos cartos para pan, xa aprendemos a facelo.